Lonxe de amosarse sorprendido, o alcalde de Boiro insiste en que non é a primeira vez que conselleiros da Xunta visitan o Concello sen avisarse que era os representantes do goberno local, no que cualifican dunha falla de respecto institucional. O que si lle sorprendeu é que o conselleiro do Mar non aproveitase a súa presenza en Boiro para reunirse con representantes do sector, como confrarías ou entidades mexilloeiras. Visite ao Concello, pero non avise ao máximo responsable do propio Concello, donde eu, se me avisa, pois lle trasladaría todas as problemáticas que está tendo o sector primario extractivo de produtos do mar e tamén de transformadores do mar. Ven a Boiro, visita algunha factoría, pero a verdade é que non aproveita a ocasión para visitar tamén ao sector primario, como poden ser cofradías e como pode ser tamén asociacións de sectores bateiros que o están pasando moi mal. O único que ven é a falar de que, que é fundamental o sector mar industria, pero non pon solucións, non. Ademais de poñer en valor a cadea mar industria, como fixo na súa visita ao conselleiro, o alcalde emprazao a atender dunha vez por todas as necesidades do sector productivo. Así, volve convidalo a visitar o Concello e manter unha xuntanza para trasladarlle as principais necesidades do sector, que supón o 76% de riqueza na comarca do Barbanza. Daqui reiterarlle que, que as portas do Concello de Boiro estén aberta, que volva a vir a Boiro, que escoita este alcalde que lle pode dicir moitas cousas sobre o sector mar industria e que se poña dunha vez a poñer solucións á problemática que estamos tendo no sector, dende a escasez de materia prima, desde un problema de relevo xeracional, desde problemáticas de falta de formación no sector, non?